Estamos no mirador de Trigoas, en Parada do Sil. Desde aquí podes contemplar a beleza da Ribeira Sacra, pero hoxe o que vemos é a columna de fume a do incendio que leva calcinadas xa máis de 140 hectáreas na parroquia de Nogueira, en Ribas de Sil. A Consellería do Medio Rural vende solicitar como medida preventiva a situación dous no incendio forestal activo a no Concello Lugues de Ribas de Sil, parroquia homónima, Esta situación operativa de emergencia declárase pola proximidade do lume ao núcleo de Rairos. Este lume comenzou a unha do medio día de hoxe e permanece activo a restora. Segundo as últimas estimacións, afecta unha superficie dunhas 250 hectáreas. A todo momento, movilizaronse para controlar os dous técnicos, tres asientes, doce brigadas, cinco avións e sete helicópteros. Tamén está solicitada a intervención da Unidade Militar de Emergencias. Por outra banda, permanece activo o lume registrado as 10 da noite de onte, no mesmo Concello de Rivas de Sil, neste caso na parroquia de Nogueira. Segundo as últimas estimacións, afecta unha superficie provisional dunhas 140 hectáreas. Para o seu control, movilizaronse a todo agora cinco técnicos, daza seis asientes, 30 brigadas, sete avións e seis helicópteros. A xunta recalca que ambos incendios foron intencionados. Tamén segue activo desde esta mañá o lúmeno Concello Urensán de Chandrexa de Queixa, a parroquia de Requeixo, que afecta, segundo as primeiras estimacións, a unha superficie dunhas 50 hectáreas.